107.2 Hip Hop en Galego FM. Si eles están comprometidos tamén coa lingua galega e fan rap en galego. Radio Allariz. Eu morrería se non fose pola música. Cando os galegos galegos Sábelo ben. Avante o hip hop en galego. Con Mouro RG. Deixadme vivir compartiendo a música libremente. Hip Hop en Galego FM. Radio Allariz. Ei, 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 que pasa, xentiña? Unha semaniña máis onde imos estar en Hip Hop en Galego FM, o voso programa de unha horiña da mellor escena do hip hop feito na Galiza e en galego, con Mouro RG en Radio Allariz. Xentiña, programa número 17, que non diría, 17 programas xa, 17 semaniñas amenizándovos, traendo humildemente, pois eso, unha horiña do mellor hip hop feito na terra e na lingua da terra. Eu sou Mouro RG e para min é un placer estar unha vez máis con vosco amenizándovos a semana neste programa 17, programa posterior ao programa que realizamos en conmemoración das letras galegas. Entón este programa, a diferencia do anterior, que era un programa cun formato especial, volve a retomar o formato tradicional coas seccións das novidades, da cocteleira, do videoclip da semana, do clásico, da comunidade, etc. etc. Xentiña, como sempre, seguídenos nas redes, participade, colaborade, este proxecto construímolo entre todas e todos. En relación ao beat que nos acompaña, pois o beatmaker que nos cede hoxe o seu beat é Movements, un xa habitual nalgúns dos nosos programas. E con este ritmo funky estaremos ben ambientados para seguir cun programa máis. E sen máis dilación, xentiña, neste programa 17 pasamos á sección de novidades da semana. Comezamos o programa de hoxe talo programa especial da semana pasada polas letras galegas cun tema que xunta o mellor da nosa terra. Falamos de 5 MCs e un DJ que se xuntaron para sacar o tema Sete Pecados. Son Adiós que te criu colaborando cos composteláns Alto Asalto no track 12 do traballo Ciclo da Serpe. Os de KTC, Adiós que te criu, veñen de presentalo por todo alto na capital, na sala Capitol, veñen de presentar nesa sala por todo alto o seu novo show. E hoxe traemos vos un dos nosos temas favoritos. Na produción está Mou Jamas, Mou Socram, Jato Persa e Mau da Faca nas voces e DJ Murdoch nos scratches. Vamos alá co Adiós que te criu e o Salto a Salto co tema Sete Pecados. Benvidos a Hip Hop en Galego FM. Cheguei a este mundo querendo máis e máis, pedíndolle, exixíndolle, chorándolle aos meus pais. Unha ansia viva, inmensa, incontrolable, de acaparador. Eran os primeiros pasos deste neno emperador. Xa de maior guardaba paga, non gastaba, acumulaba, non saía de farra, nunca invitaba nada. Tiña prohibido pola miña relixión, así crecían os aforros a recaudo dentro do colchón. E son do máis e máis e canto máis mellor, un aforrador con alma de banqueiro estafador. Son o maior seguidor de votos da piche do puño, mira, o todopoderoso dólar sempre foi meu guía. Se non me vas facer gañar, mellor que non estorbes. A miña meta é o primeiro posto da revista Forbes. Amasar fortuna, rei da usura, maldade pura. Nin Ortega nin Rockefeller chegarán á miña altura. Nacín con fame, con ganas de morder. Nas pelotas do meu pai xa tiña esta forma de ser. Fecundei un óvulo porque pensei que era un bocelo. Os outros espermas dixeron: como corre o moreno? Nacín con fame, con ganas de rillar. Se non queres que che atraque a nevera, non me deixes pasar. Como bebo e cando bebo volvo comer. Son aquel nacido para arruinar o teu buffet. 5-3, grises tenias teño, esto non é broma. Somos 4 nesta mesa, veña invita unha puta ronda. Copa chea, prato cheo, non quero máis nada. Sair, unha escalada, seguir a gran panzada. Teño un estómago a proba de balas. En tantos anos non coñezo escozor dunha almorrana. Son un macrófago con forma de paisano. Meu lema é come sano, comete un vegano. Lévame de aquí, mamá, que o mato. E vas pa jalo pato. Pásame ese bisturí, que lle fajo un burato. Eu non teño sangue no sitio óxido nitroso. TNT no tanque tronco, mellor non te quedes diante. Diaño está presente sempre, inflase macona. Sempre de mala hostia, ata dormindo nos soños. Intento dialogar, entón roño cando me poño. A tolerancia esa que portas dame vergoña. Parvo, pon outra meixela, parvo, leva outra castaña. Non é nada extraño que che traten como a gaño. Tanto que sinto noxo por pastor e por rebaño. Eu xa me traba ca mirada macabra de quen sabe que non paja nada nesos bares cheos de chavalas que derraman toneladas de baba cando papo quitalas untadas en Rioja do 80 e pico. Hai quen soña con ser rico, rocas de perico e mansións de 20 habitacións para toda people. Entro no garito cun habano no peteiro e o andar de Ortega Cano recollendo un puto premio. Disciplina militar no micro bohemio, simulan disimular cando abro pico con xenio. Fecundo vos in vitro, dirán nos medios que será delito non tomar a este tipo en serio. Se río como a Figo, día do cochinillo JB. Quero solo millo e non bistec, mire usted, o meu rei non é Felipe nin Pelé. Son Clint Eastwood que a escopeta, non me pises o parque. Xa cando estaba na incubadora miraba de esgallo por resto de nenos, comparando o tamaño dos huevos, desexando nacer con máis pelo. A enfermeira mirábame raro, non tiña moi claro que coño pasaba. Non sabía que xa envexaba todos aqueles que me superaban. E cando un parvulitos me zascaba que era abusón, o que envexaba era a forza que tiña para devolverlle ao cabrón. Asiña lle collín manía tras cola o chapón, que se aprendía todo de cabeza só con prestar atención. Maldición, facíame sentir mal, a verdade é que fatal. Peguei así o cuco superglue, sentime true, genial. Naquel momento, menudas risas, despois as presas, control sorpresa. Manguei os apuntes da mesa, sobresaíntes só por un intre que vende sinte sendo mellor. Inda que saibas que todo mentira, mesturo de ira, de envexa, rencor. Esa que me poño sincero, teño que contarte unha cosa sobre o servidor. Agora de maior cada día almorzo dous stalkers, tres haters e algún que outro troll. ¿Serías tan amable de comer la derecha? Probei unha no almorzo e están cheiñas de sabor. ¿Dónde están Sodoma y Gomorra del ayer? Sus palacios, sus riquezas. Pois aí estaba xentiña, Dios que te criou, co tema Sete Pecados, co salto a salto comezando este programa número 17. E se sabedes, xentiña, hai que comer para non pasar fame, non? Xentiña, continuamos cun MC que se estrea por estes lares. O seu nome é KDZ e ven de sacar o seu tema O Son do Mar. Este tema é o que vos imos poñer a continuación, o tema O Son do Mar do MC KDZ. A letra corre a cargo de Fran, a instrumental corre a cargo de Neck Clip A, edición, mestura e máster de audio por Cese en estudos Bruar, grabación do vídeo Cese e edición do vídeo corre a cargo do propio Fran, así que imos a seguir as ondas do mar e disfrutar do seu son con KDZ. Xa non teño fame, nin medo, nin frío. Obxectivo estar hoxe mellor que onte. Meterme presión faime seguir adiante, camiñando ata co corpo aguante. Fermosa paisaxe faime sorrir enda co mundo estea podre. Aínda co rap estea podre, manteño adestrao, mellor flow, máis forte. Procuro calmar as dores. KDZ, pequeno, grande, area xa chega. O que non se di se rapea. Sei que ela me escoita, soa no ceo este tema. Conto unha a historia da miña vida. Caer e levantarse ca lección aprendida. Loita e sacrificio, mis peores manías. Conto que sento, fago música ca miña familia. Menos luquias, máis lectura, cultura. Menos curas, menos fascistas. Eu teño claro meu bando. Medramos soñando baixo as luces do barrio. Son todo de min, tanto bo como malo. Pra darme conta tiven que facerme dano. Chegou outro novembro, ser feliz non é doado. Tiven que gañalo, non recibín agasallos. Buscando meu sitio, abríndome camiño. Ás veces sereo, ás veces cheo de viño. Autodidacta, introvertido. Un que tivo que ser pai sendo fillo, pendo dun fío dende que era un rapaz da Coruña que un día topouse co rap, o son do ar, o son do mar. Aquel rapaz da Coruña non era moito de falar. Increíble xentiña KDZ co seu tema, estreándose co tema O Son do Mar aquí en Hip Hop en Galego FM. E xentiña, pechamos a sección de novidades índonos ata Lugo cun dos grandes, cun dos ben queridos aquí pola nosa comunidade. Falamos sin dúbida do Bol Guezeta, que ven de sacar o seu primeiro tema do ano. A canción recibe o nome de Satisfeito e é un agasallo do grupo Tinta Rebelde polo seu quinto aniversario. A instrumental corre a cargo de JCHL, arranxos do beat polo Bol Guezeta, grabado e misturado no Guernica por Bol Guezeta, imaxe por Adra Pallón, e como di Bol Guezeta, a que pasou a marola pasou a mar toda, así que imos prestarlle atención a Satisfeito, o tema Satisfeito do MC lucense. Bol Guezeta con Satisfeito. Ei, ei, son Bol Guezeta e estás escoitando Hip Hop en Galego FM, o hip hop que representa. Ven, acércate al rap. Desfeito un cospeito, sospeito do feito, cometeito, co peito a mil cando me deito. O bo colleito, dereito, paso estreito, satisfeito, se do malo saco proveito, se podo aproveito, de novo aproveito, xa aproveito, orgullo no pleito, no meu leito, pa ti bo proveito, VOLK, son perfeito, sen vida resolta nen viaxe de volta, lembras contas rentas, cando remontas perdas, compra ventas, debedas esas merdas, afarás, mentres recollas o que sembras. A que pasou a marola, pasou a mar toda, a que vendeu coca, gaña se non aproba, a que suspendeu sabe que copiando a proba, a que perdeu a droga, sabe que está morta, para novos aparellos, mariñeiros bellos, pato para tallos, traballos pa concellos, somos de grolos, de partir nocellos, de facer bolos, repartir consellos, de lacón con grelos, de invadir congresos, de non ter celos, compartir procesos, sen medos, liberalos, sair con ingresos, liberalos, ser mártir dos presos. Desfeito un cospeito, sospeito do feito, cometeito, co peito a mil cando me deito, o bo colleito, dereito un paso estreito, satisfeito, se do malo saco proveito, se podo aproveito, de novo aproveito, xa aproveito, orgullo no pleito, no meu leito, pa ti bo proveito, VOLK, son perfeito. Yeah. Isto é Bol Guezeta, dende Lugo, traendo sempre a mellor receta, sí ou non, eh? Sí ou no, sí ou no, sí ou no, sí ou no, sí ou no. Pues claro que sí, chico. Hablo de ponerme hasta el culo en bares. Sí o no, sí o no, sí o no. Pues claro que sí, chico, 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 chico. Deus bendito, xentiña, vaia bomba do Bol Guezeta para pechar a sección de novidades. Eu a verdade non quedo satisfeito, a verdade quedo impresionado. Moitos parabéns, Bol, sin dúbida. Xentiña, pois pechada a sección de novidades deste programa 17, toca, como sabedes, a sección da cocteleira. E abrimos a cocteleira deste programa 17. Bueno, lembrarvos, como sempre, que a sección da cocteleira temas variados de todas as épocas, onde atendemos as vosas peticións. Abrimos a cocteleira deste programa 17 con Digo Diego e co seu tema Onde ti estás, que foi publicado o 25 de xullo do ano 2017. Foi este o agasallo que nos brindou nesa data especial a todos os seus seguidores e a todas as persoas que viven pois na nación de Breogán, non? Un tema reflexivo que case acada 10.000 reproduccións e que tivo moi boa acollida entre a xente dende a súa publicación. Sen máis demora, deixámosvos con Digo Diego e o seu tema Onde ti estás. Non podo fingir, cando veñen a por mí xa non te vou a mentir, agora non teño medo. As hostias que me din ensinaronme o que son, aínda que ás veces agochei pra enganar o tempo. Sei que haberá un fin, non o agardo con champín. Vivir san non é pra min, eu non me curto un pero, apuntando acima antes de afundirme dentro. E agora non me sinto de ningún lugar que non sexa onde ti estás. As de mudar dixeronme ao final, eu sigo batendo, non me asusta o noqueo. Non podes mancarme porque teño máis cousas que perder para poder gañar. Ese cego rezo é porque estou pa atrás. Todo o que me conten me axuda te levo. Non xedes os berros a beber no inferno. Digo Diego Style, xa máster en velo file. De todo menos o bonito, sempre chove aquí en mamai. Dame igual se fai, bo tempo teño a miña nai. Eu vago polo malo cando salo aproveitando strike. Miro pola venta cara a casa de enfrente xa non fango. Está roto o tellado, o tempo pasa, non sabía que tanto. Ti dis que me queres cando só me veo como un espanto. Son desarranxado na clase de mates debuxando. Pum, eu na rúa co mi criu con cervexa plan. De cambiar de vida sen saída xa ni pan. Con bolsas prohibidas son historias de cidade man. Os meus queremos ser felices en penurias nada máis. Se non o entenden, non o entenderán. Non levamos nada, pero danos igual. Eles levan pipa e non a van a usar. Eles levan pipa só pra ensinar. Non podo fingir, cando veñen a por mí xa non te vou a mentir, agora non teño medo. As hostias que me din ensinaronme o que son, aínda que ás veces agochei pra enganar o tempo. Sei que haberá un fin, non o agardo con champín. Vivir san non é pra min, eu non me curto un pero, apuntando acima antes de afundirme dentro. E agora non me sinto de ningún lugar que non sexa onde ti estás. As de mudar dixeronme ao final, eu sigo batendo, non me asusto o noqueo. Non podes mancarme porque teño máis cousas que perder para poder gañar. Ese cego rezo é porque estou pa atrás. Todo o que me conten me axuda te levo. Non xedes os berros a beber no inferno. Licor café no vaso, os ollos medio abertos. Nin que os artistas soñan mentres están ben expertos. De enamorarme un paso, os pés parecen lentos. Será que están cargando medos dun pasado intenso? Chisqueiros chavaleiros parecen non ter máis lume, ata que alguén sinceiro prenda o teu peito co seu perfume. Ou polos bares vendo como a mágoa preto se consume. Fume moito máis alá das nubes en partidos clubes. Eu na rúa co mi criu con cervexa plan. De cambiar de vida sen saída xa ni pan. Con bolsas prohibidas son historias de cidade man. Os meus queremos ser felices en penurias nada máis. Entre pedras en un teito é tan difícil ver o resto sen soñar. Déixalo todo pra poder voar, déixalo todo pra poder voar. Sentiña, que temazos estamos escoitando hoxe neste programa, non? Pois este en concreto era Digo Diego, co tema Onde ti estás, un tema moi emotivo, de moita calidade, sí señor. Parabéns tamén a Digo Diego. E Sentiña, seguimos agora índonos ata Maceda, aquí cerca donde se atopa un servidor aquí na provincia de Ourense, para escoitar un dos temas do Pirata. Bueno, lembrarvos a modo de curiosidade que Radio Allariz atópase no concello de Allariz, e a comarca na que se atopa Allariz chámase comarca de Allariz Maceda. Entón, dende Radio Allariz, dende Allariz ímonos ata Maceda para escoitar un dos temas do Pirata, un dos poucos freestyleiros, un freestyler da Galiza que se anima a meterlle patróns en galego, non? O tema que escollimos titúlase Ninguén e contén a letra na descripción do vídeo de YouTube. Os datos máis relevantes sobre este tema, o tema Ninguén de O Pirata, son as cámaras Winner e Chenki, grabación e masterización por parte de MC Cabo e a letra e a voz e beatbox corren a cargo do Pirata, ou sexa que sen máis dilación imos alá co Pirata co tema Ninguén. Pirata. Puto Chenko aquí, MC Cabo, producindo. Aquí están os que sempre están. Dende Maceda, dende Maceda. Que chega, Cuidado porque se queda. Rodeado de xente, pero con ninguén ao lado. Mellor solo que mal acompañado. Zen, vendo que non vai ben e ninguén se puño ao lado. Parecido a sentirse apuñalado, sí. Parecido a sentirse apuñalado. Zen, vendo que non vai ben e ninguén se puño ao lado. Mellor solo que mal acompañado. Rodeado de xente, pero con ninguén ao lado. A puta peña promete moito, pero que digan o que queiran, non os escoito. O que me din deixame desfeito o peito. De feito, xa dubido de por que loito. Levo dende os 18 enrabecido co mundo no que vivo, polo que podería haber sido. Imagino un mundo libre, non atopo parecidos. Dubido en pegarme un tiro, pero non me decido. Consumido por antidepresivos. Digo cando os dantes me preguntan que tal se antidepresivo. Sumido nun problema regresivo. Aquí se tivo reflexivo. Sonrío se escribo, non co poder adquisitivo. Aínda que si tivese pasta, dime canta necesito para que deixes de facerme falta. Pensades que tedes máis plantas sendo clase alta e sumides vos nun consumismo que vos encanta. En canto a pensar, estades en bancarrota. Pas marotas o pirata vai vos fundir a flota. Ter un iPhone fai vos ser idiotas, putos notas. Non me rayo, faime unha palla ter a pantalla rota. Rotuladores nas paredes para que me vexades. Só non me atacando pasedes. Recordedes que dixestes atacando desauga. Non beberei mentras vos verei morrer de sede. Rodeado de xente, pero con ninguén ao lado. Mellor solo que mal acompañado. Zen, vendo que non vai ben e ninguén se puño ao lado. Parecido a sentirte apuñalado, sí. Parecido a sentirte apuñalado. Zen, vendo que non vai ben e ninguén se puño ao lado. Mellor solo que mal acompañado. Rodeado de xente, pero con ninguén ao lado. Sei que non vale de nada pasta porque a gasto. Si sentir e decir quero ten un día de agosto. Dende entón solo estou con el a gusto. Aprendes a valorar cada gesto. Cando estando mal, o único que importa é a parte que me aporta. Cando me dá unha aperta, parte de desinhibir máis co licorca. A miña mente está tranquila se teño o seu corpo cerca. Ingresado vin quen solo estaba nas mellores. A miña parexa dicíndome no mellores. Grazas tamén a quen estaba, Esteban, Pablo e Ada. De fallanos desde nanos que non finxen. Fixémonos maiores ou se comprende a frase dende sempre para sempre. Solo quen emprendeu comigo o camiño da vida cumple. Agora vexo quen apoia cando compre. Non quen solo fala nos cumple en diciembre. Así de simple. Se alguén quer ir ver que tal no hospital, vai te ver sei ben pa aguantarme. A paciencia que hai que ter. Así que si calquera de vos me necesita, vai meter. E se alguén se mete con vos, non sabe onde se vai meter. Poucas cousas recibidas, moitas dadas. Ter un bo amigo é máis difícil que sacar un seis cos dados. Unha dura forma de aclarar as dudas, porque se contan ca mau e aínda se cortan dedos. Rodeado de xente, pero con ninguén ao lado. Mellor solo que mal acompañado. Zen, vendo que non vai ben e ninguén se puño ao lado. Parecido a sentirse apuñalado, sí. Parecido a sentirse apuñalado. Zen, vendo que non vai ben e ninguén se puño ao lado. Mellor solo que mal acompañado. Rodeado de xente, pero con ninguén ao lado. Graciñas polo tempo, señor. Xentiña, pois aí estaba, quen estaba? Ninguén, non, estaba o Pirata, pero co seu tema Ninguén. E xentiña, pasamos agora a un tema co cal comezáramos a cocteleira do programa número 15. É un tema que nos encanta a meirande parte da equipa de hip hop en galego, por non dicir toda, non? Di algo así como "Imoslle meter polo cu a Paquirrín facendo esgrima", unha frase que pertence a Máis Rap, da rebelión do inframundo. Máis Rap é unha cousa que nos queremos e ofrecemos sempre, non? Dito track pertence a Lume Rebelión, que saliu no ano 2016. O tema foi producido por Movements, a persoa que hoxe nos cede o beat no noso programa número 17. E ademais quen puxo o beat en numerosos programas, ademais deste, como o da semana anterior ao 15, é dicir, o do programa 14. Sabedes que Movements é un grande amigo de hip hop en galego, da equipa administrativa de Hip Hop en Galego FM. En verbas deles, este tema é rap, nen máis nen menos, un tema deses que teñen peito, ritmo duro e flows violentos. Se queren rap, que veñan, que aquí hai de sobra. A letra corre a cargo do Nervo, o cal entrevistamos no programa número 15. A voz por Nervo e Malvares de Moscoso, Malvares de Moscoso MC que pertenceu ao grupo Os Trasnos de Moscoso, no cal tedes o seu traballo A Casa da Xoaquina subido pola equipa de hip hop en galego, grabado e misturado por Movements en Track Asedio, misturado e masterizado por Frank en Verso Libre. Máis Rap, da rebelión do inframundo. Vamos aló, Máis Rap. Rebelión do inframundo. RAP. Que pasa, familia? Son Nervo da Rebelión do Inframundo. Moita forza para hip hop en galego, que están facendo un traballo guapo. Paz e a manterse ilegais, familia, un bico. Ritmo me empalma, rima extra larga. Fetiche como a tocha de Rosy de Palma. Estou sen alma, ti dame un Almax. En Capax, respiramos antrax. O fin me enfado, triste colocado. Arrastrando os pés, rapeo estilo fado. E fundo, mil revolución segundo. A gusto desplego as as no inframundo. Incombustible, marcando nivel. Transparente como augas do Caribe. Veño do Tíbet, de fumar porros con monxe. Díxome a paz interior, quédate moi lonxe. Estilo propio, libre como a Kropotkin. Pa ver que copian non ha que ser Stephen Hawking. O trending topic, na rúa crise. Cabeza alta, non deixes que te pisen. Rúas rotas, cidade morta. Ás 4 da mañán entre semana non importa. Paso carro da local, monos con cara de idiota. Queren avasallar por levar pipa e porra. Mais pipas, porros, berram socorro, auxilio. Soños amorfos por exilio. Chupito de talium punha rata deprimida. Vou meter 10 polo cúa pa que rin facendo esgrima. Queren rap, rap, pois oye rap. Mais rap, queren rap, rap. Precisan rap. Mais rap, queren rap, rap. Pois cuspen rap. Mais rap, mais. Se queren rap, quítanos, fillos da puta. Queren rap, rap, pois oye rap. Mais rap, queren rap, rap. Precisan rap. Mais rap, queren rap, rap. Pois cuspen rap. Mais rap, rebelión do inframundo acá, fillos da puta. Busco a Siddhartha, teño esperanzas. O fin remato loitando con Esparta. O flow me atrapa, estilo Saprata. Aparta papá, volto a cratata o papa. Bon voyage, descendo dos mayas. Profetizo a caída do teu rap como España. O nervo está nas musarañas. Ata que colle o puto micro e ponse a cuspir metralla no compás. Alustra, palabras, retumba, son bombas, bumba, estoupa, apunta, en tromba, dispara, atina, e pimba. A rebelión outra vez de bousa timba. Mima, onde está Garimba? Vivo nun mundo de tolos e amor fuxen estampida. Filla, loita na tua vida. Es muller e o maldito patriarcado inda la vida. Vivo na Antártida, chutes de adrenalina. Corazón palpita, calma lidocaína. Pra calar a dor que penetra en min, que me fai sufrir, sentir que non teño saída. Caída rápida, Non sei que tanto flipa. Teñen carteira, sen aportar crítica. Amor, eu son do monte, príncipe das viñas. Vou por o presidente a currar na vendimia. Queren rap, rap, pois oye rap. Mais rap, queren rap, rap. Precisan rap. Mais rap, queren rap, rap. Pois cuspen rap. Mais rap, mais. Se queren rap, quítanos, fillos da puta. Queren rap, rap, pois oye rap. Mais rap, queren rap, rap. Precisan rap. Mais rap, queren rap, rap. Pois cuspen rap. Mais rap, rebelión do inframundo acá, fillos da puta. Llegaste justo cuando menos te esperaba. Tú llegaste justo cuando menos te esperaba. Y te fuiste sin decirme ni siquiera adiós. Boom Bap Xentiña co Rebelión do Inframundo e o seu tema máis rap. Queren rap? Pois tomen máis rap. E Xentiña, pechamos a sección da cocteleira cun dos primeiros temazos dun dos grupos referentes no panorama actual, xa non só en Galiza, senón tamén en todo o territorio do Estado español, non? Falamos do CZR e do seu tema Mexan por nós, no cal colabora Samu, a cara can. Este tema do ano 2016 ten moito significado e foi dos primeiros que se nos quedou inmortalizado no interior. Como ben din eles, eu vivo nunha terra que está oculta tras os montes, onde o ceo é sempre gris, o sol sempre se esconde. Mariñeiros e labregas do Morrazo ata Monforte, non vivo en California, eu vivo aquí no norte. Imos disfrutar con EZR e Samu, a Caracán e a súa canción Mexan por nós, adiante con eles. Eu vivo nunha terra que está oculta tras os montes, onde o ceo sempre gris, o sol sempre se esconde. Mariñeiros e labregas do Morrazo ata Monforte, non vivo en California, eu vivo aquí. Aquí no norte é regueifa de combate. Na nosa romaría, carretaxe de votos para gañar en alcaldía. Poetas como Curros, Pondal ou Rosalía. Area chapapote en Carnota e en Muxía. Como Riña da Casiña, miña terra galega. Aldea minifundio, maldita Macio Ortega. Fai un sol de carallo resentido como a reixa. Non é un aturuxo, eu cando rap das bestas con zanfonas e luar. Tamén José Tojeiro, probando desa droga que lle deu xito a miña encose así. Saindo nas fotos con narcos, co xaire coa jadaña se me moven os meus marcos. Eu vivo na terra do Monzón, de contos de meigas no galpón. Xa está aquí o trebón. Está a chover, o aquí é mesa por nós. Isto vai por ti, terra máxica labrega, esquecida, desprezada, vanguarda da resistencia. Isto vai por vos, que saídes defender a que soñades cun mañá, lonxe da noite de pedra. Brisa de dignidade, pisar o campo da rata. Cartas sen destino nunha acera solitaria. Robrabuno Sabaré, nunha xeración marcada pra co fillo de Son Goku se chamaba Son Goanda. Co vento na cara, sempre saltando charcos. Conciencia de clase nos muros de Monte Alto. Na tele un porco bravo, nos medrando seu carón. Fuceman e berrando, que eu nunca serei yo. Daniel Amador, exemplo de loita ata a morte. Empurran os desexos que venceron o garrote. A guerrilla de choque, historias que viven no tempo. Un recordo eterno en cada mar, en cada monte. Eu vivo na terra do Monzón, de contos de meigas no galpón. Xa está aquí o trebón. Está a chover, o aquí é mesa por nós. Deitado frente ao mar, escribo estas verbas, escoitando no vento a voz das nosas antergas. Ecos de mil singraduras, aires de mil batallas, combatindo a dictadura nas vilas e nas montañas. Son gallosos e o ana, loita na posguerra. Folgas do 72, dende Vigo a Ferrolterra. Son as nais, loitando contra a droga. O pobo salvando o pobo cando a dignidade afoga. Cada día un misterio na terra das meigas, defendendo o traballo no campo nas conserveiras. Non hai tregua para que nos asoballa. Temos armas e redas, licor, café queimadas. Entre tanto alcohol fomos ficando sós. Esta base, catro toros e nós. A Santa Compaña, con sexto de gloria, que asustizou a fraga mentres berraba victoria. Eu vivo na terra do Monzón, de contos de meigas no galpón. Xa está aquí o trebón. Está a chover, o aquí é mesa por nós. Eu vivo na terra do Monzón, de contos de meigas no galpón. Xa está aquí o trebón. Está a chover, o aquí é mesa por nós. Y me siento profundamente gallego, que es mi forma de ser español. Pero no le consiento a este señor que acaba de hablar que me dé lecciones de nada, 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 nada. Pois aí estaba xentiña o señor Iribarne pechando este tema dos CZR, Mexan por nós. Este tema dos CZR, cos cales a súa vez pechan a sección da cocteleira deste programa. Xentiña, pasamos á sección da comunidade, enquisas, preguntas, premios, mensaxes que nos chegan, chamadas en directo. E que imos a tratar hoxe? Pois hoxe imos a tratar o tracklist do ciclo da Serpe. Os Dios que te criu veñen de reventar a Sala Capitol en Compostela ca presentación do seu novo traballo, o Ciclo da Serpe. Nós ofrecemos un sorteo nas nosas redes sociais e aquí na radio. Se disfrutamos dun par de temas tanto neste programa como no anterior, e hoxe deixámosvos por aquí o tracklist para quen todavía non tivo a oportunidade de coñecelo ou de escoitalo. Número 1 temos o tema Silencio, número 2 temos o tema A Catapulta, 3 Avances, un tema que personalmente me encanta. Número 4 Reinicio, número 5 Cacharela, 6 Plus Ultra, 7 Código Vermello, 8 A Cachimba, neste tema A Cachimba colabora Hermano L, 9 Código Verdoso, 10 Uroboros, 11 Trance, 12 Sete Pecados co Salto a Salto, que foi un tema que puxemos neste programa, 13 20 Balas, tema número 14 15.860 ou 15860, como queirades, 16, ou sexa 15, o tema Montaña de Lixo, e pechando o traballo Ciclo da Serpe, o tema 16, Melancolía, que é un dos meus favoritos xunto ao tema de Avance, xunto ao tema 3. E como non, os produtores son Mou por excelencia, o gran Croma, ademais de colaborar con diversos músicos e instrumentos, dándose unha potencia musical, vamos, extraordinaria. Nas nosas redes, xentiña, xa debatimos sobre os temas favoritos da xente, destacaban tanto nas nosas preguntas como as feitas polo propio grupo os temas 20 balas, Cacharela, A Catapulta e 15.860. Así mesmo temos que, bueno, facer unha aclaración sobre o programa 15, sobre a entrevista que lle fixemos a Nervo da Rebelión do Inframundo. Como xa vos informamos mediante a nosa páxina de Facebook, é posible que moitas e moitos de vos non lograrades escoitar a entrevista a Nervo durante o programa 15, tanto en directo como nos podcasts posteriores. Isto sucedeu porque a entrevista, a raíz de deficiencias logísticas no estudo de radio, non se puido gravar cun balanceado axeitado da sinal de audio. Polo tanto, moitos e moitas de vos tivestes que usar cascos porque, por exemplo, nos altofalantes dos móviles, pois non se escoitaba. Como se puido solucionar? Pois realmente non foi un problema, pois únicamente non podía escoitarse nos cascos, o sea, no altofalante de certos móviles. Nos, polo tanto, bueno, puidos escoitar en calquer equipo de son estéreo e, por suposto, sempre que se usen cascos, auriculares, etc. Así mesmo, nós xa subimos a entrevista por separado e con este problema de son amañado no YouTube. Pedimos encarecidamente desculpas e aproveitamos para insistir pois na austeridade, no esforzo co cal levamos este proxecto adiante a pesar dos obstáculos que se presenten. E nada, xentiña, con isto pechamos a sección da comunidade con este tracklist do Ciclo da Serpe, de Adiós que te criu, e esta aclaración da entrevista a Nervo que a tedes no YouTube e en Facebook por separado con este problema de son arreglado. Unha entrevista de aproximadamente 40 minutos que non vos debedes perder porque é verdadeiramente única, como foi para mí, como foi para un servidor. Xentiña, pasamos ao videoclip da semana neste programa 17, e o videoclip que vos recomendamos neste programa é dun grupo que seguramente coñecedes e que este ano volverá a dar que falar. Trátase do videoclip de Inconforme, o tema de Som do Galpón do disco Galiña de Troia do ano 2013. Imos ir cos datos relevantes, aínda que tedes toda a información na descripción do vídeo, como pasa na maioría das veces. Música, Brais de Esteban Basabe, letra, Gael de Esteban Basabe, producido por Javier Abreu, grabado e mesturado por Javier Abreu en Océano Studio, masterizado por Mastering Mansion en Madrid, músicos Miguel Queixas na batería, Javier Miranda no teclado, Jano Castro no baixo, Brais Basabe, Brais no violín, Brais Violino, unha aperta moi forte, o cal teño unha pequeniña relación persoal das foliadas do Rei, unha aperta moi forte, Brais Violino, e Gael Basabe na voz, que seguramente sexa o artista máis notorio, máis recoñecido dentro de Son do Galpón por ser quen lle pon a voz. Videoclip grabado en marzo do 2014, xentiña, por disfrutade o videoclip desta semana, deste programa número 17, do tema Inconforme de Son do Galpón. Vai pasando o tempo, cada noite sigo esperto. Entre liñas, entre rimas, en continuo movimento. Como as horas que se van e sobran argumentos para sair correndo deste mundo de cemento, onde todo o que soño, onde todo no que penso, onde todo o que compoño se convirte en pesadelo. Inconforme co que son, ninguén que me soporte. Tampouco demostrei que haxa algo que me importe. De verdade o recoñezo, non teño perdón. E acudo cada día a escribir outra canción que me mostre unha saída, sair desta prisión, escaparme do tormento, da tormenta desta dor. Cando falo non escoito, cando escoito non me calo. Vivindo no presente, pensando no pasado. Cando falo non escoito, cando escoito non me calo. Porque digo o que penso, porque penso demasiado. Cando falo non escoito, cando escoito non me calo. Vivindo no presente, pensando no pasado. quixeron ser sinceras e non sirven para nada. Boto en falta o silencio, a luz dunha mirada. Debaixo deste foco non recordo a miña cara. Vexo un vello nun espello, pero non me recoñezo no reflexo que me di, que xa non son un neno. O dano xa está feito, o corpo está desfeito. Na noite son ledicia e no día son inverno. Produto do trastorno, non teño rumbo. As noites son fugaces e non duran un segundo. O ceso sigue aceso mentras vai saindo o sol, que me lembra que me deite outra noite que pasou. Cando falo non escoito, cando escoito non me calo. Vivindo no presente, pensando no pasado. Cando falo non escoito, cando escoito non me calo. Porque digo o que penso, porque penso demasiado. Cando falo non escoito, cando escoito non me calo. Vivindo no presente, pensando no pasado. Pensando no pasado. Pensando no pasado. Pensando no pasado. Pois aí estaba xentiña o son do galpón co seu tema Inconforme na sección do videoclip da semana. Un tema increíble cun videoclip espectacular. Recomendámosvos que o visionedes. Xentiña, pasamos á sección, como sempre, de calendario de eventos, de saída de traballos, non? E hoxe que imos a tratar, máis que calendario de eventos ou saída de traballos, é unha reflexión positiva e incentivadora sobre o tema dos festivais, os bolos, etc, etc. Vaise chegando o verán, xentiña, son numerosos os festivais que se realizan en diversos lares da Galiza, habendo xa algunhas confirmacións como as do Ouren Rock coa Rebelión do Inframundo ou outras como a do Revenidas, onde actuarán Flow do Toxo. Queremos resaltar un aspecto relevante. Antes de seguir, lembrarvos que podedes consultar todos os concertos confirmados na nosa páxina de WordPress, na nosa páxina web, ou ben seguindo as stories do noso Instagram. Xentiña, o obxectivo da nosa existencia é claro, e para acadalo existen múltiples mecanismos. Do que vos falaremos hoxe é un no que a parte da responsabilidade, é dicir, é un no que a parte da responsabilidade é vosa. A que nos referimos con isto, xentiña? Pois referímonos nestas datas ás peticións que exerce a xente, o público, para que leven determinados grupos a determinado festival. Noutras datas extrapólase a cando hai bolos de rap en salas da Galiza, xa sexa de artistas nacionais ou internacionais. Dende a nosa posición queremos animarvos a que mencionedes varios grupos de rap en galego para que estean presentes sempre en calquer festival e para que se teña en conta todo o potencial que hai na terra. Por iso, xentiña, non deberíamos querer tampouco sempre mencionando ao mesmo grupo, pois respetando os gustos persoais hai varios estilos dentro da nosa cultura que son perfectamente válidos como shows que impacten no público, por suposto. Mentres agardamos a existencia dun festival exclusivo de hip hop en galego, vamos a encher o resto de bolos e festivais de peticións de grupos e artistas que aquí poñemos. Nas vosas mans está a seguir espallar todo isto ata que chegue antes ou despois, se se logra, pois un festival hip hop en galego, que é unha idea que se ten barallado dende hai moito e se ten pensado moito, pero é unha idea moi, moi, moi laboriosa, xentiña, pero xa só pensar nela fai que mereza a pena xa só planteala. Que opinades, non? Comentade nas nosas redes isto que vos acaba de comentar un servidor. E con isto, xentiña, toca despedirnos, e despedimos o programa cun verdadeiro clasicazo dun artista moi polivalente. Ademais é unha canción que non estaba completa no YouTube e que podedes escoitar cando queirades na nosa canle. Foi o Gran Purismo quen sacou hai anos este tema titulado Par de Conde, en Ourense, en referencia á súa orixe de nacemento. O tema pertencente a Spitfire pertence a Spitfire, a súa mixtape publicada no 2007, xentiña, no 2007, por iso é o clásico da semana. Destacar tamén que hai un vídeo desta canción en directo nunha actuación deste MC co Puto Coque nun programa da TVG. Con este clasicazo, con Gran Purismo e Par de Conde marchamos. Pola miña parte son Mouro RG, foi un placer estar con vos a semana número 17, o programa número 17. Colaborade nas redes, colaborade connosco, mandádenos os vosos saúdos, mandádenos as instrumentais, mandádenos as vosas suxerencias, as vosas peticións. Isto construímolo entre todos. Pola miña parte foi un placer e deixámosvos con este temazo, Par de Conde do Gran Purismo. Moita forza ao hip hop en galego, deica logo, ata a vindeira. Yeah, Gran Purismo es. Isto vai pa miña aldea, pa que vexas. Par de Conde. Cando era neno, sempre iba eu pa li. Tiña un abuelo que sempre me quixo tanto a mí. Solo con unha bicicleta era feliz, con cadelo e escopeta de palís, eche así. Foi un tempo ben entretido, como as pelexas do Valiente con Malvino, como pasaron da segunda e comprar fosquitos e xogar con He-Man, Javier tiña o castillo. Os vellos sempre estaban pa botar partidas e o meu vello sempre me pingaba calderilla. Tomaba 7 Coca-Colas, ai miña barriga, e chorei cando morreu o canda Guillermina. Éramos outros, xogábamos no souto, xogábamos ao couto, xogábamos cos outros. Xogamos ao balón e se rebota contra a pedra, vai parar no pozo ou ao portal da Campecha, ao corral do Cesario ou á ventana da Amalia, ou pola aira baixo do José das sandalias. E date conta que os balóns sempre baixan lanzados. Buah! Se te descuidas tes que ir tú hasta a fonte buscalos. Sempre fomos algo brutos, sei que sempre levo de recordo máis de unha cicatriz. Sempre fomos todos guapos, sei que poido decir que máis de unha moza pudo ser actriz. Eche así, nada inventado, todo verdadeiro. A nosa nave era un castiñeiro. Xuro che, rapá, que a súa madeira aínda cheiro. E o que non quería subir era un pildeiro. Somos de Esgos, non somos modernos. Sei que houbo un tempo non que non había teléfono. E pa que queres tal cacharro do demo? Sei que toda a xente sabe che falar a berro. Cago en Dios, e se vacilas pola calle non che teño medo. Corta aquí somos che duros tal como Penedos. Que vayan de malotes, de chulos ou locos. Fuck you, aquí a xente limpa o cu con trozos. Xa verás cando chegan festas do San Pedro e as orquestas e os gitanos que venden enredos. Xuntaránse todos os vellos e os nenos, e os da comisión pasan pa pedir popeto. E ten cuidado se a tua moza baila, que aquí roubamos chacadela como cura niño daiga. Aquí celebran festas por todo e por nada, pero tes direito a telas se traballas, rapá. O conxuro recitado hondo a mano, e todos van a barra como un rayo. Que esta festa eche super fértil do carallo. Se contas 9 meses moitos nacemos en maio. E aos domingos ir a misa aguantar, que digo que saben beber tamén se sabe rezar. Unha resaca do carallo do rapá, que nunca deu polas de diante e as detrás. Que va, noites inolvidables no alto da cruz, unha pandilla de rapaces chea de espírito. Saber quen lle gusta a quen, charlas de tú a tú, e apagar os cigarriños cando vías unha luz. Este é o meu sitio, esta é a miña terra, unha casa na aira de arriba en donde vive a miña abuela. Son o fillo do Amaro, o neto da Maicelia. O meu primeiro cego serio pilleino en Maceda. E sei que moitos pensan que isto xa está olvidado. Eu seguirei ladrando como can do Louriano, que son auténtico, único e original, como a callada do Carranchán. Ei, yo. Que pasa, oh? Esta merda xa acabou ou que? Ei, ponme esa instrumental outra vez que aínda lle hai que faguer un refrán a esta xente ou que? Hostia, veña. Aí está, moitas gracias. Yeah, Par de Conde. Estades preparados para o estribillo ou que? Yeah. Escoitai ben esto, dixe así. Yeah. E xa fai tanto tempo que non paso por dali, e cada vez que fun nunca me arrepentí. Este en donde este, eu sei ben de donde. Que carallo, Bob, son de Par de Conde. E xa fai tanto tempo que non paso por ali, e cada vez que fun nunca me arrepentí. Este en donde este, eu sei ben de donde. Me cago en Dios, Bob, son de Par de Conde. E xa fai tanto tempo que non paso por ali, e cada vez que fun nunca me arrepentí. Este en donde este, eu sei ben de donde. Que carallo, Bob, son de Par de Conde. E xa fai tanto tempo que non paso por ali, e cada vez que fun nunca me arrepentí. Este en donde este, eu sei ben de donde. Me cago en Dios, Bob, son de Par de Conde. Yep, esto foi todo. Falando che do meu pueblo, da miña aldea. Nunca me olvidarei de naide. Escoita ben. Javi Ferreño, Javi Blanco, Ana, Susana, Abel, Claudio, Bruno, Monse, Joseciño, Diego, Daniel, Dani, Iván, Severino tamén, Gloria, Manolito, Carmen, e toda a mafia da Aira de arriba tamén, Tamara, Mari Carmen, Xito, Javier, Toño, Amelia, Rosa, Sebe, Agustina, tío Antonio, Amalia, tía María, tamén, o Odilo, e o Eliseo e a Isabel, tamén o José, a Milagros, Elidio, María Belén e a Maruja tamén, e o Juan Carlos, e a Beatriz, e o Ricardo, e o Alberto, e o Toño, e o Roberto, a Benita, o Louriano, o Pepe e a Mercedes. Todos volo merecedes. E para non olvidar o Juan e a Pilar e todos os que son do outro lugar. Ajá, o tío Amaro, a tía Antonia, al Jess, Amadora, a xente de Babilonia, todos os meus primos de Lisboa, un hola, e o Chaparro e o Gandola. Todos na miña mente, nunca me olvidei. Xa nos vemos cando pasarei, que estedes vivos ou mortos, eu sempre me recordo. Yo, gran purismo, conocido como Carlos Abad Garrido. Yo, a familia dos Abaces. Esta hecha merda así, un verdadeiro gallego. Que descanse en paz José Garrido pequeño. Yo. Na 107.2 Hip Hop en Galego FM. E eles están comprometidos tamén coa lingua galega e fan rap en galego. Radio Allariz. Eu morrería se non fose pola música. Cando os galegos galegos. Sábelo ben. Avante o hip hop en galego. Con Mouro RG. Hip Hop en Galego FM. Radio Allariz.